a volta típica, non? Despois das vacacións de Nadal, con ese parón na competición, buscábamos tamén con ese amigable poder xogar algún partido antes de xogar este primeiro de Liga do 2023, bueno, con boas sensacións. Nós non tuvemos moitos días consecutivos de descanso, non? O máximo que tuvemos foron 4 días, fixemos 2 a semana pasada, esta semana completa, bueno, tampouco para non parar moito, un pouco pola situación do equipo, bueno, traballando ben con ese amigable e xa, bueno, pues pensando no Coruxo. Ben, eu creo que esa desconexión, non, de que só foron esos 4 ou 5 días, pero desconectar un poquinho tamén do fútbol, non? A veces coller un pouco de distancia co traballo diario, cas sensacións que estás vivindo prácticamente día a día, bueno, voltar pues, con a ilusión un poquinho renovada, non? Pensando en, bueno, pues en sumar 3 puntos, en volver a gañar, en que faltan 2 partidos para terminar a primeira volta, a ver se somos capaces de terminalos fora deses postos de descenso, bueno, encarar unha segunda volta pues, con un pouco máis de optimismo, non? Do que podemos vivir ahora mesmo. O Edo sigue aí un pouco con esas molestias no tobillo, aínda que está forzando para adestrar e para poder chegar. Vamos a valorar hasta o último día a ver como vai. Bueno, o resto, pois Garri e Ander, que no último partido pois, estuveran tamén fora con molestias, pois están recuperados, así que xa contamos con eles para o domingo. Despois da saída de Dieguito, creo que era importante poder complementar, non? A parte ofensiva do equipo, na dianteira onde, bueno, solo Charlie o podía facer Pedrosa, ou pode facer Pedrosa, pero, bueno, complementar con un futbolista pois como Iago, non? Que ten moita mobilidade, que é moi agresivo con e sin balón, que é capaz de descolgarse, de xogar de referencia, de ir ao espacio, bueno, un futbolista de moito talento, que xa ten tamén a súa experiencia, que, bueno, espero que nos aporte, bueno, pois eso, esa calidad nos metros finales que nos ten que dar, bueno, por poder resolver partidos, non? Pois creo que sí, non? Xa dá esa sensación, porque, bueno, xa conoce a varios futbolistas, xogou con algún deles tamén dos que temos no plantel. Eu xa estuve con el tamén no verano intentando traelo en aquel momento, tamén me conoce, xa nos enfrentamos en outros equipos. Bueno, creo que esa referencia, bueno, a ele lle vai axudar, ademais un chaval da Coruña, non? Bueno, creo que todo bueno, fai un pouco que encaixe vai a ser máis fácil, ou esa sensación que temos todos, e nada, estará xa para estar disponible o domingo, que estará na convocatoria seguro. Sí, probablemente ese un período no que, bueno, pode haber algunha salida tamén do equipo e que tamén, bueno, pues aproveitemos este mercado, vamos a ver, a estudialo ben, a ver se temos, bueno, o bo ollo que tuvemos o ano pasado tamén no mercado de Xaneiro, non? E que podamos incorporar algo que millore o plantel. Temos enfrente un rival, primeiro que nos conocemos prácticamente todos, non? Pero que para min é un dos clubes, bueno, que leva moitos anos en esta categoría, moi asentado, con un moi bo presuposto, con moi bons futbolistas, con bons adestradores. Eu creo que é un equipo un pouco irregular este ano, que está sendo un pouco irregular, probablemente pensaban estar un poquinho máis arriba e creo que chegarán á parte alta da clasificación. Bueno, un equipo que, bueno, que ahora lle está costando bastante, ou que está tendo máis problemas como local. Bueno, que vamos a ver se somos capaces nós de aproveitarnos tamén deso, que somos un bons visitantes, non? Normalmente, e que, bueno, vamos a ver se somos capaces de aproveitarnos desa situación. É un equipo no que se incorporou Añón, Luismi, que ano pasado fixo moi boa temporada na Ourousa, que fixo moitos goles. Bueno, xa ten a Chiqui, a Antón de Vicente, a Mateo, bueno, futbolistas de moito nivel e de moita trayectoria na categoría. Bueno, que tamén fichou a Yelko, non? Un rapaz, bueno, que creo que é moi querido aquí no club, tamén por min, co que manteño unha boa relación, un chaval que espero que lle vaya ben como lle está indo, pero que o domingo non teña un bo día tamén, pois tamén é importante, non? Si, eles suelen ser fortes ali, non? Aínda que, como dixen antes, este ano parece que lle está costando máis. O ano pasado fixeron unha segunda volta espectacular, e sobre todo como locais, non? E creo que, bueno, é unha das fortalezas que van a buscar para medrar na clasificación, non? Nós creo que si somos un equipo ben organizado, somos un equipo
valiente co balón, que sexa capaz de buscar ao Coruxo, de facer dano. Tamén somos un equipo e podemos meter moitos apretos, non? Pero, bueno, os partidos a veces tamén salen moi cerrados por ese coñecemento que hai dos dous equipos, bueno, é que é difícil abrilos, ou que os abre, pois ten moito andado, non? Así que, bueno, é difícil prever por onde vai a salir o partido, pero, bueno, na cabeza o que temos nós, se o facemos ben, creo que podemos facer moito daño. Bueno, pois teño que pedirlle os 3 puntos, non? Que é o que buscamos en todos os partidos, e vamos a ver se somos capaces de arrancar ben o 2023, que eu creo que sí. Eses 3 puntos, eu supoño que, bueno, está todo moi apretado e que poda sair de aí, non? Donde todo toma unha dimensión diferente, pero, bueno, vamos a pensar en competir ben o domingo, depois a clasificación en gañar, e despois a clasificación veremos como queda.